Moi boa, xente. No vídeo de hoxe falaremos sobre un dos problemas máis importantes da historia da ciencia: como determinar as nosas coordenadas xeográficas en alta mar, a partir das estrelas. Neste primeiro vídeo abordaremos a primeira parte do problema, o cálculo da latitude. Comezamos. Comezando polo principio, o certo é que tanto na Antigüidade como na Idade Media non era preciso recurrir a métodos de localización moi complexos, pois a navegación que se desempeñaba era fundamentalmente de baixura ou cabotaxe, isto é, quen navegaba ía co seu barco de cabo a cabo, sen afastarse moito da costa, polo que normalmente se tiña sempre terra á vista. Porén, a partir do século XV comeza unha era de grandes expedicións. A xente foille perdendo medo á inmensidade do océano e quixo emprender longas travesías a través dos 7 mares. Mais isto, como é habitual na historia da ciencia, trouxo novos problemas. Quen pilotase debía ser capaz de determinar a posición do seu navío sen ter a referencia da costa, ou dito doutro xeito, tendo como únicas referencias o horizonte e as estrelas. Antes de seguir, compre lembrar que para determinar de xeito unívoco a posición de calquer punto na superficie da Terra, sexa un barco ou a nosa casa, basta con coñecer as súas coordenadas xeográficas, isto é, a súa latitude e a súa lonxitude. Sabemos que a Terra ten unha forma aproximadamente esférica, con 2 polos e un ecuador. Así mesmo, os círculos máximos que rodean a Terra pasando polos polos reciben o nome de meridianos, e os círculos menores paralelos ao ecuador son os paralelos. Pois ben, a latitude dun punto da Terra defínese como a distancia en graos entre o paralelo que pasa por ese punto e o ecuador, medida ao longo do seu meridiano. A lonxitude, pola contra, é a distancia, tamén angular, entre o meridiano que pasa polo noso punto e un meridiano de referencia, medida ao longo do ecuador. Dende 1884, o meridiano de referencia ou meridiano cero é, por convenio, o meridiano de Greenwich, de xeito que calquera punto na superficie da Terra pódese localizar dando únicamente as súas dúas coordenadas. Mais volvendo ao problema de antes, como podemos calculalas mirando para as estrelas? Para o cálculo da latitude basta recurrir a unha estrela da que nesta canle temos falado xa moitas veces, a estrela polar. Unha estrela que, como vimos no vídeo de como orientarse coas estrelas, débelle o seu nome a que se atopa xusto enriba do polo norte terrestre, polo que miremos dende onde a miremos indicarános o norte, mais tamén a latitude, porque, sorpresa, a altura do polo norte celeste respecto do horizonte é a latitude do lugar no que estamos. E por que se dá esta igualdade tan oportuna? Pois como as matemáticas se basean precisamente en demostrar as cousas, imos velo cunha sinxela proba gráfica. Supoñamos que isto é a Terra no espazo, cos seus meridianos e paralelos. Se extendemos o eixo da Terra por ambos extremos hacia o infinito, chegamos aos polos norte e sur celeste, e se facemos o mesmo co ecuador, chegamos ao ecuador celeste. Supoñamos agora que me atopo aquí, onde puxen este palitroque. Entón, pola definición de latitude que acabamos de ver, a miña latitude será este ángulo de aquí, ou sexa, o que forma o palitroque co ecuador. Agora, xusto enriba da miña cabeza atópase o cénit, e paralelo ao chan sobre o que estou de pé, o plano do horizonte. E así temos o que en astronomía de posición coñecemos polo nome de esfera celeste. Agora, este ángulo, a latitude, podémolo representar sobre a esfera celeste como a distancia angular entre o cénit e o ecuador celeste ao longo do meridiano do lugar, aínda que a priori non teñamos nin idea de onde está o ecuador celeste. Mais se nos fixamos, o ángulo que forma o cénit co horizonte, pola propia definición de ambos, é de 90 graus.
polo que todo isto xunto é igual a 90 graus máis a latitude. Agora ben, a distancia angular entre o polo norte celeste e o ecuador celeste son 90 graus. Logo, se todo isto xunto son 90 graus máis a latitude e isto son 90 graus, este ángulo que nos queda aquí, que é a distancia ou altura do polo norte celeste sobre o horizonte, será efectivamente a latitude. Como a estrela polar se atopa a tan só 1 grao de separación do polo norte celeste, basta medir a altura desta sobre o horizonte para termos a latitude do lugar no que estamos, cun erro d'1 grao, puidendo iso si obter o seu valor exacto facendo un par de minúsculas correccións. Mais a estrela polar non é a única estrela que nos permite calcular a nosa latitude. Hai outra moito máis famosa e cercana que tamén nos proporciona esa información, a nosa estrela, o Sol. Se volvemos á esfera celeste e chantamos a traxectoria que fai o Sol a través do ceo ao longo do día, saindo polo leste e unhas horas despois acadando o seu punto máis alto ao mediodía, veremos que nese intre se atopará xusto no meridiano do lugar, entre o cénit e o ecuador celeste. Acabamos de ver antes que a distancia angular ao longo do meridiano entre cénit e ecuador celeste é a latitude, e durante o mediodía solar, mentres o Sol se atope aí, podémola expresar como a suma de dúas distancias diferentes. Por unha banda, a distancia do Sol ao cénit, ou distancia cenital, que denotamos por Z minúscula, e pola outra, a distancia do Sol ao ecuador celeste, que coñecemos co nome de declinación solar, denotada pola letra delta. A declinación solar era un valor que se calculaba previamente e para cada día do ano nalgún observatorio astronómico, e quen navegaba levaba consigo eses valores nunhas táboas coñecidas como efemérides astronómicas ou efemérides náuticas, dentro dun libro ou almanaque. Para calcular a distancia cenital do Sol no mediodía, bastaba ter en conta que a altura dun astro sumada á súa distancia cenital era igual á distancia do cénit co horizonte, ou sexa 90 graus. Polo tanto, a distancia cenital do Sol é igual a 90 graus menos a súa altura. Substituímos na fórmula de antes e xa temos que a latitude do lugar no que nos atopamos será igual á declinación solar dese día ao mediodía, que obtemos das efemérides que leamos connosco no barco, máis 90 graus menos a altura do Sol sobre o horizonte nese mesmo instante. É importante sinalar que esta fórmula só é válida se o Sol culmina ao sur do cénit, o cal sempre é certo se nos atopamos no hemisferio norte por riba do trópico do Cangrexo, mais, por exemplo, na zona intertropical, en función da época do ano, o Sol pode culminar ao sur do cénit ou ao norte. E no hemisferio sur, por embaixo do trópico de Capricornio, sempre culminará polo norte. Se o Sol culmina polo norte, a fórmula é moi semellante, só hai que cambiar un par de signos, e a súa demostración pódese ver dun xeito análogo a como fixemos a do Sol culminando polo sur. Acabamos de ver que para determinar a latitude basta con sermos capaces de calcular a altura da estrela polar durante a noite ou do Sol durante o mediodía. Para facelo recurríase a instrumentos astronómicos adaptados para o seu uso no mar, como o cuadrante, o astrolabio e máis adiante os instrumentos de reflexión, que empregando espellos conseguían unha precisión nas medidas moito maior. O primeiro exemplo teríamolo co octante e máis adiante co sextante, que sería o principal instrumento náutico ata a invención do GPS e dos primeiros ordenadores. Até aquí o vídeo. Como vedes, aínda non falamos de como calcular a lonxitude, e que para que non me quedase un vídeo moi longo decidín dividilo en dúas partes, polo que no seguinte veremos como, tamén mirando para os astros, podemos calcular a segunda das dúas coordenadas xeográficas que nos permiten determinar a nosa posición en calquer punto da Terra ou do océano. Vémonos para entón.
Unha aperta e bos ceos.